O Consello da Cultura Galega elixe por terceira vez a Boa Vila como escenario do Concerto das Letras Galegas, unha cita que terá lugar o vindeiro 16 de maio no auditorio de A Fundación e que será protagonizada pola Real Filarmonía de Galicia. Non era música, pero algúns textos de María Vitoria foron musicados e, por tanto, serán interpretados nesta ocasión, e tamén, como se fixo noutros concertos, temos outras pezas tamén musicadas de autores vinculados ou non, pero algúns vinculados moito a Pontevedra, como Ramón Cabanillas ou Valle Inclán, e que serán incorporados, ou Filgueira Valverde, e que serán incorporados ao programa deste concerto. O director deste evento, Maximino Zumalave, xa dixo que o repertorio desta cita terá moita relación coa pontevedresa homenaxeada neste Día das Letras Galegas, neste 17 de maio, con María Victoria Moreno. Que a música e a lingua galega, a literatura galega de creación contemporánea formen un todo unido, traballando xuntos cos mesmos obxectivos de divertimento, pero tamén de posta en valor dun patrimonio do que debemos estar moi orgullosos. O programa, pois, sí é en torno a María Victoria Moreno, pero no entorno eu entendo tamén que está a música de compositores que fixeron a música na súa época ou música que se seguiu tocando na época en que vivía esta señora. E dende a Fundación amosáronse encantados de acoller no seu auditorio de Pontevedra unha cita destas características. Nós estamos encantados de ofertar e de ofrecer a vosa casa para un acto singular en Pontevedra. Este é un acto que entendemos é de calidade e que debe de cumprir, ou desexamos que cumpra as existentes demandas da cidadanía en Pontevedra, sempre a vanguarda de cultura. Eu creo que ten todas a esencia para que isto sexa un acto moi relevante. A entrada ao concerto é libre e de balde, previa inscripción en ataquilla.com. Para acceder ao auditorio hai que amosar o código QR que recibirán por correo electrónico ao realizar a inscripción e que poden presentar no seu dispositivo móvil ou ben levar a entrada impresa. As entradas poderán retirarse tamén no despacho de billetes da sede de A Fundación en Pontevedra con anterioridade ou o propio día do concerto.